Estamos aquí no embalse das Conchas por a problemática que ten este encoro, que leva saído nos medios de comunicación e que non é de onte nin de antronte, sino que ven de décadas atrás. Isto é tan só a punto do iceberg dunha problemática que arrastra augas arriba 10 concellos na conca do río Limia. No próximo pleno da Diputación, o Grupo Provincial Socialista vai a presentar unha moción relativa á problemática deste encoro, que non é outra que a que levan denunciado e que está no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia a Asociación de Veciños das Conchas, diversas asociacións ecoloxistas e que se resolverá o vindeiro mes de xullo. O Grupo Socialista leva presentado na Diputación distintas iniciativas con respecto á problemática da conca do río Limia e das augas contaminadas que teñen a súa máxima expresión nesa explosión de cianobacterias que cada ano, nos meses de calor, emiten ácido sulfídrico, diversos gases contaminantes e o que é máis problemático, unhas augas altamente contaminadas e un problema gravísimo de saúde pública, como denuncian as asociacións e os veciños que están moi preocupados. Solicitamos á Diputación Provincial que se solidarice cos veciños e veciñas das Conchas nas súas demandas polo seu dereito a unha saúde pública. Instamos a Xunta de Galicia a que de unha vez por todas declare a comarca da Limia como zona vulnerable por nitratos, que poña en marcha unha planta de tratamento de xurros ou de puríns, como prometeu e como está recollido no Plan Estratégico da Limia, elaborado pola Fundación Juana de Vega e pagado pola Xunta de Galicia no ano 21, pero tamén lle pedimos ao Ministerio de Transición Ecolóxica que proceda á descontaminación deste encoro como xa se ten feito en outros encoros de España.